A estación de Lubrigante, langosta acaba de ser autorizada pola Consellería do Mar. O seu prezo oscila entre os 20 e os 30 euros kilo. Esta especie captúrase coas mesmas artes que a centola, polo que son os mesmos barcos os que se adican a ambas. Nas próximas semanas abrirase a vedada nécora e do polvo, segundo o calendario establecido pola Consellería do Mar. O pasado ano, a cofradía de Ferrol vendeu máis de 1.300 kilos de nécora e 35.000 kilos de polvo. Na lonxa de Ferrol continúas a vender, percebe, o precio máximo acadado de 60 euros por kilo, mentras que o mínimo mantivos en os 10. Este sábado celébrase en Mugardos a tradicional Festa do Polvo, un encontro declarado de interés, no que imos degustar as novas capturas deste cefalópodo, e que esta semana vense de abrir a campaña extractiva na nosa comunidade, recuperándose así esta actividade paralizada dende o pasado 27 de maio. A Consellería do Mar recorda que as 1.410 embarcacións de artes menores que teñen autorización para a pesca deste cefalópodo poderán faenar entre as 6 e as 4 da tarde de luns a venres. O descanso semanal establecerase dende as 4 do venres ata 6 horas do luns. O tamaño mínimo que debe ter o polvo para a súa extracción e venda é de 1 kilo cada exemplar e, conforme establece o plan de extracción, ata o 31 de octubre o tope diario de capturas por embarcación é de 30 kilos e 30 kilos máis por cada tripulante embarcado, ata un máximo de 210 kilos por día. A partir desa data e ata finais de ano, o tope diario de capturas será de 50 kilos, ata un máximo de 310 kilos ao día. Comeza a campaña do Bonito do Norte con ela a súa promoción. A Xunta de Galicia apoia a iniciativa que vende por en marcha 14 restaurantes do Grupo Galicia Gourmand que distribuirán máis de 13.000 recetarios do Bonito do Norte para impulsar a calidade desta especie baixo título. Aquí facémolo bonito, unha guía que inclúe 14 formas de cociñar este peixe. Estamos pois con campañas destas que o que tentamos é de diferenciar, sobre todo, máis que de promocionar, de diferenciar o noso produto, neste caso Bonito do Norte, de outro tipo de produtos similares, pero de menor garantía, tanto no que como alimento, tamén como na súa sostibilidade na explotación, non? Como decíamos aí, como comentaba o xerente de APSA, a súa explotación é sostible, porque se pesca un a un, se identifica un a un. Entón, o que tentamos con este tipo de campañas é darlle a coñecer ao público que, inda sendo un alimento de extraordinaria calidade, moitas propiedades, moitas vitaminas, omega 3, tamén unha pesca moi sostible. Non? Pastel de bonito, hamburguesa de bonito con ovo cremoso de arzúa, carpaccio de bonito, aceite de anchoas ou tomate recheo de bonito con alioli. Son só algunhas das exquisitas propostas destes restaurantes. A través desta publicación dáse a coñecer tamén as múltiples posibilidades culinarias deste túnido e as artes tradicionais que se empregan para pescalo. Consellería do Mar apoiará a frota da Costeira do Bonito durante todo o mes de agosto a través do buque Sebastián de Ocampo. O barco da Xunta prestará apoio a todas as embarcacións adicadas á captura do Bonito do Norte. Ademais, como ven sendo tradición, dous helicópteros de guardacostas, o Pesca 1 e o Pesca 2, tamén estarán a disposición da frota, preparados para actuar ante calquera contingencia. O Diario Oficial de Galicia ven de publicar o decreto que regula o Consello Galego de Pesca elaborado pola Consellería do Mar, que contempla as súas funcións e regula a súa composición. Tras revisar a estrutura deste órgano de asesoramento, o departamento que dirixe Rosa Quintana reformulou e simplificou as comisións sectoriais que compoñen, que pasan de 15 a 10. Outra das novidades deste documento é a entrada da Federación Galega de Confrarías no Pleno do Consello. O Consello Galego de Pesca é un órgano colexiado de participación, consulta e asesoramento da Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia nos asuntos da pesca, marisqueo e acuicultura. Estrutúrase en dous órganos, o Pleno con 55 membros entre presidente, vicepresidente e vogais, e as 10 comisións sectoriais en relación cos temas específicos de cada área, cunha media de 13 membros. A nova composición entrará en vigor dentro de 20 días. We'll be right back.
Comezamos xullo e con el un incremento das ventas de peixe marisco nos mercados municipais. Os clientes optan durante o verán por realizar comidas máis lixeiras que inclúan sobre todo pescado que poden conciñar á prancha ou realizar en barbacoas. Esta semana podemos atopar unha grande variedade de peixe no mercado da Magdalena. Tengo un bacalao riquísimo, a 7,50. Tengo unos filetes de mero, riquísimos, a 7. Jurelita 2 euros. El grande a 4, son jurelas. Parrochita a 4, bacalao a 3. Choupa a 3,50, a 4,50. Y tengo una merluza preciosa a 6 euros. Y la meiguiña, que es lo más caro que hay, a 8. ¿Qué más tenemos por aquí? Pues tengo, mira, este abadejito a 8 euros, estos pequeñitos a 6, estos sarguitos a 5 y estas panequitas, pues estas te la, para 4 las compré. Yo te vendo por docena, una docena te pesa kilo y medio, si la quieres por kilo te la doy más barata. Pues esta es de la grande, después tengo esa más pequeñita que te rebajo algo. Y esta ya la ves que viviña es, que después la tienes con la cabeza toda colorada, tú ves a mirar. Y mira, estas jurelas para el horno también. Lo que pasa es que la gente ahora, como se está la luz tan cara, poco mete al horno, ¿eh? Pues mira, tengo maragota, 4,50, el jurel lo tengo a 4 y a 3,50, la carioca, que está a 6,50. Y mira, tengo filete de mero, tengo merlucita también a 7,50 y el bacalao fresco a 8,50 y el lirio a 4. La sardina se está vendiendo bien y luego el pescado viene caro ahora mismo. Mira, el lirio, 4 euros. Las parrochas, 5 euros. El jurelo, este como es un poquito más grande, 3,50. Fanecas, 4 euros. Y el jurel grande, 4 euros. O incluso percebe para os que queiran darse un capricho. Percebe es precioso.